informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos un día máis na radio, na televisión municipal de Cerceda, tamén en internet, en rtvcerceda.com, hoxe nesta xornada de venres, día 28 do mes de xuño, no que lleximos a falar dunha homenaxe que tivo lugar esta mañán ao xogador de fútbol cercedense Miguel Loureiro, que escoitaremos a entrevista o luns que ven na súa integridade. Hoxe falaremos desa homenaxe. Tamén do calendario festivo do Concello, con actividades, con festas xa a máis inmediata, pois este fin de semana o San Pedro en Xesteda. Tamén hai unha actuación musical esta tarde no albergue da estación. De eso falaremos, como que este domingo serán os primeiros xogos de anacletiadas nas Silvas. Saberemos en que consisten. Tamén recordamos que onte ao mediodía hubo un pleno extraordinario, saberemos en que consistiu, e tamén das subvencións municipais para deportistas, entidades deportivas, culturais e AMPAs que se pode solicitar. Tamén se pode solicitar a recollida de plástico agrícola, e recordamos que estamos nos días para facer a matrícula definitiva na escola infantil. Falaremos do campamento de verán, das quendas que quedan pendientes, das xornadas de formación para coidar e coidarse que organiza o Centro de Información da Muller da Mancomunidade de Ordes en Cerceda, do programa Bos Días Cole, do horario de verán do Punto Limpo, así como das axudas á natalidade, do programa Verán Saudable que se está realizando e que poden sumarse, e, por último, o programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia. En canto tempo, pois para mañán seguiremos con tempo revolto, con máis nubes que claros, en temperaturas á alza. Como decíamos ao principio, hoxe ás 12 do mediodía tivo no Salón de Plenos do Concello tuvo lugar unha homenaxe ao xogador de fútbol cercedense Miguel Loureiro Ameijenda, que era recoñecido por parte do Concello por os seus logros deportivos e pola súa traxectoria. Miguel Loureiro Ameijenda, que naceu o 21 de novembro do 96, xoga como defensa actualmente no Huesca, na segunda división española, e que conseguiu manter a categoría con unha participación moi importante do xogador cercedense. Comenzou nas escolas de Luís Calvo Sanz de Carballo para pasar a formar parte do Deportivo, da canteira do Deportivo. Despois voltou ao Bergantiños para pasar á canteira do Real Club Celta de Vigo. E tras acabar a súa etapa de xuveniles no Celta, firmou polo Pontevedra, e dali debutou en Segunda B na temporada 2015-2016, disputando xa 8 partidos con apenas 18 anos. Na seguinte temporada se convertiu xa en titular indiscutible para o entrenador Luisito na zaga galega. Despois, máis adiante, en xullo de 2017, fichou polo Córdoba en segunda división, firmando por 3 temporadas. Xa na segunda temporada acabou o contrato, acabou o ano e marchou para o Andorra de segunda división B. Para a temporada seguinte, 2021-2022, regresou ao fútbol galego para firmar no Racing de Ferrol. Ali só estuvo un ano, xa que despois comprometeuse xa co Lugo na segunda división. No ano 2023 foi xa traspasado para o Huesca, polo que agora vai a facer 2 temporadas, que ven ampliables a unha terceira. O alcalde Juan Manuel Rodríguez, acompañado polo Concelleiro de Deporte Óscar Golán e demais que autoridades, fixaron entrega dun agasallo de recoñecemento como deportista cercedense destacado. O luns que ven escoitaremos e miraremos unha entrevista co protagonista. Por outra parte, imos a falarlles de festas. As próximas festas ou actividades que hai destacadas no noso concello, comenzando pola festa do San Pedro en Xesteda, porque mañán, sábado, día 29 de xuño, se celebra a festa de San Pedro en Xesteda. O cartel, que xa está feito, pois constará de pasarrúas pola mañán, polas aldeas da parroquia, a cargo do grupo Son da Terriña.
Mañán hai misa solemne a unha ca actuación despois do grupo de música e baile tradicional de Xesteda, e na sesión vermú estará a cargo do grupo Eureka. Ás 11 da noite de mañán hai verbena en Xesteda ca actuación do grupo Eureka e do trío Alborada. Eso será mañán, festa na honra de San Pedro en Xesteda. Tamén lles informamos e anticipamos que hoxe venres hai música en directo no albergue da estación en Queixas. Hoxe venres, música en directo no albergue da estación en Queixas co trío Alma Libre. Será 7:30 da tarde, os que estén no informativo do mediodía aínda chegarán a tempo, chamado Tardeo con música en directo, e que terá continuidade tamén para o venres 5 de xullo con versionetes e o venres 12 de xullo con Los de la O. Tamén lles anticipamos que virá o San Cristobo na Silva o domingo 14 de xullo, San Cristobo na Silva, domingo 14 de xullo, donde xa teñen tamén o cartel publicado con misa solemne ás 12 do mediodía na honra ao San Cristobo, seguido da procesión polas rúas da Silva con vehículos engalanados, con premios para o mellor camión, ciclomotor, tractor, turismo ou furgoneta. Haberá a sesión vermú co Orquesta Galia, que dará paso a un gran xantar no campo da Feira das Nenas, donde os tickets para ese xantar xa poden retiralos en establecementos da Silva ou no teléfono 679 96 25 36. A noite na Silva haberá verbena coa Orquesta Galia. Haberá máis festas das que seguiremos falando, pero tamén hai máis actividades. Este domingo que ven serán os primeiros xogos de anacletiadas na Silva. A compañía O Virabai, organizado polo Concello de Cerceda, a compañía O Virabai, que desenvolve eventos culturais dirixidos ao público infantil, organiza en Cerceda os primeiros xogos de anacleta Cerceda Anacletiadas. Haberá un futbolín humano, cars, baloncesto voador e moitas competicións e sorpresas máis. Todos aqueles que queiran pasalo ben, que sepan a nivel familiar que na Silva haberá unha tarde de deportes e de música. Poden anotarse previamente na páxina de Facebook da compañía O Virabai, indicando nome e idade, ou achegándose un pouco antes as Olimpiadas na Silva para disfrutar este domingo ás 5 da tarde. Falamos agora de un pleno extraordinario que tivo lugar onte a 1:30 da tarde, 1:35, aproximadamente comenzou un pleno extraordinario que tivo unha duración de 1 hora e 10 minutos e que foi retransmitido en directo pola radio e pola televisión de Cerceda e que poderán seguir vostedes se queren, se desexan, nas nosas redes sociais, en YouTube, ou poderán seguilo na nosa páxina web. Un pleno que tivo unha duración de 1 hora e 10 minutos, que tivo a ausencia xustificada de David Lamas, do Partido Popular, e Cristina Capelán, do Partido Socialista, e que só tivo un punto de recoñecemento extrajudicial de crédito. Tratábase do pago de facturas atrasadas por un importe de 985.000 euros. Un punto debatido longamente, especialmente polo Partido Popular, donde Alfonso Mosquera tomou a palabra para falar detidamente de moitas desas facturas e, sobre todo, en resumo, de por que esa gran cantidade de facturas retrasadas, tamén algo que o portavoz do BNG, Alberto Sánchez, aludiu. O alcalde, Juan Manuel Rodríguez, insistiu claramente en que gran parte desas facturas de retraso viña motivado pola situación extraordinaria de ausencia por baixa da interventora habitual, que tivo que ser sustituída de xeito periódico por un interventor que viña pouco tempo e non tiña tempo a facer. Tamén motivaba o retraso de moitas das facturas, moitas das empresas, sobre todo de restauración, que tardaban moito en entregalas. Este punto foi aprobado con 8 votos a favor do Partido Socialista, que a abstención do BNG e os votos en contra do Partido Popular. Cambiamos de tema para falarles das subvencións municipais a deportistas, entidades deportivas, culturais e AMPAs. O prazo está aberto para solicitar esta subvención ata o 12 de xullo. Serán obxecto desta subvención a promoción e impulso de actividades desenvoltas dentro do ámbito municipal, fomentando a utilidade pública ou interese social con carácter cultural, educativo e deportivo, fomentando o uso activo e creativo do ocio e a difusión e a posta en valor de todas as manifestacións de cultura popular.
Si queren solicitala, lembren, está o prazo aberto ata o 12 de xullo, entidades deportivas, deportistas, actividades culturais ou AMPAs. Si queren ter máis información, poden chamar ao teléfono 981 68 50 01 e se queren solicitalas, teñen as bases publicadas na páxina web municipal www.cerceda.org e teñen que facelo no rexistro na planta baixa ou por sede electrónica. Cambiamos de tema. O próximo luns 15 do vindeiro mes de xullo se vai a facer unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do concello que así soliciten. O procedimento para solicitar sigue sendo igual que nas anteriores oportunidades. Os interesados deben chamar ao teléfono de Medio Ambiente 88104 6776 para solicitar este servicio, indicando a cantidad de recoller e o dato do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga que ten grúa e tamén debe estar limpo, sin residuos e atado en farzos. Por outra parte, agora falámoslles da escola infantil, porque estes días son os días que teñen de plazo todos aqueles os que lle foi otorgada unha plaza na escola infantil para formalizar a matrícula. Para formalizar a matrícula do contrato deberán presentar a documentación no Rexistro Xeral do Concello ou no Departamento de Servicios Sociais en horario de 9 a 2, provisto de confirmación da matrícula. O impreso será enviado xunto coa notificación da concesión da plaza, tamén o contrato asinado que deberán recoller previamente no Departamento de Servicios Sociais e o certificado médico do menor indicando que ten todas as vacinas actualizadas. Tamén o DNI orixinal daquelas persoas que queiran autorizar para que poidan recoller os menores na escola. Estamos no plazo para facer a matrícula da escola infantil aquelles que se lle otorgou plaza. Si despois de rematar este período non se formalizase o contrato, perderían o dereito a esa plaza concedida. Si queren ter máis información, poden dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais, que está na terceira planta do Concello, ou por teléfono no 981 68 60 68 polas mañáns. Esta semana comenzaba o campamento de verán que organiza o Concello de Cerceda na súa primeira quenda con 40 nenos e nenas de diferentes edades, ata 14 anos, que están realizando actividades de todo tipo, axudando tamén así a conciliación da vida familiar e laboral. Hai un turno de 9 a 2, que é horario habitual, pero tamén hai outro de 8 da mañán a 3 da tarde. Ambas as dous incluyen a merenda, e a primeira de 8 a 3 tamén terá o almorzo. Xa comezou a primeira quenda, quedan pendentes 3 quendas máis. Se alguén aínda quere sumarse a esas 3 quendas, pode poñerse en contacto co Departamento de Servicios Sociais do Concello de Cerceda para solicitar praza para a terceira, segunda, terceira e cuarta quenda. A segunda quenda vai do 9 de xullo ao 22 de xullo, a terceira quenda do 23 de xullo ao 6 de agosto e a cuarta quenda do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros por neno e de 70 se queren un horario ampliado. Por outra parte, falamos dunhas xornadas de formación para coidar e coidarse. Unha formación para coidar e coidarse, chamada Ter en Conta, que trátase do autocoidado, movilización de persoas, recursos para axudar, tecnoloxía e corresponsabilidade. Van a ser os días 4 e 18 de xullo, 1, 16 e 29 de agosto e 12 de setembro. Está organizado polo Centro de Información da Muller da Mancomunidade de Ordes, pero se vai realizar no Viveiro de Empresas de Cerceda. En calquera caso, é gratuita, pero teñen que anotarse previamente. Poden facelo no teléfono da Oficina de Información da Muller. En este caso, o teléfono é o 981 682 108 ou no Centro de Información Muller por correo electrónico cim@mancomunidadedeordes.gal. Pero tamén, se queren, poden facelo aquí en Cerceda, nos Servicios Sociais Municipais, chamando o teléfono 981 68 60 68. Dende principios desta semana está aberto o plazo para solicitar o servicio Bos Días Cole no Colexio Cruce para o próximo curso escolar e o plazo vai a rematar o vindeiro 5 de xullo. Se trata dun servicio para a conciliación que se ven ofertando nos últimos anos no Colexio Cruce, onde os nenos poden ir ao centro antes do horario lectivo, sendo atendidos por monitores e incluso almorzar.
O teléfono de información, se queren máis información, é o 981 68 60 68, ou poden anotarse aí tamén, directamente, chamando a ese teléfono. O punto limpo de Cerceda, que é o onde deben depositar o lixo voluminoso, aqueles que non poden depositar nos colectores habituais, ten horario de verán, que será o seguinte, estará aberto este horario vai a estar en vigor dende o 20 do pasado 20 de xuño, mellor dito, ata o día 30 de setembro estará en vigor este horario. Martes e xoves de 9:30 da mañán a 1, martes e xoves de 9:30 da mañán a 1 e os sábados pola mañán de 10 a 1:30, un punto limpo que está no Acevedo en Cerceda. O Concello de Cerceda volve a convocar as axudas para o fomento da natalidade. Se trata de unhas axudas, un pago único de 300 euros por neno nacido ao longo deste ano 2024, por nacido, por adopción ou por acollemento. As bases reguladoras poden consultalas na páxina web municipal www.cerceda.org e se queren solicitala teñen que facelo no rexistro do Concello, na planta baixa ou por sede electrónica. Tamén se está celebrando xa o verán saudable. Son unha serie de actividades enfocadas á práctica deportiva e lúdica para persoas adultas. Unha actividade que se está levando a cabo no Parque Acuático, Xardín Botánico e Paseo Fluvial, a que se pode sumar xente se aínda o desexe. Hai un primeiro turno, a actividade se celebra os martes e os xoves, se queren poden ir pola mañán de 11 a 12 ou poden ir pola tarde de 8 a 9. Son os martes e os xoves e vai a ser ata o 5 de setembro. Hai ximnasia de mantenimento, stip, aquagym, yoga, andainas, cachibol, etc. Para os maiores de 65 anos o precio de 9 euros o mes e entre 18 e 65 anos o precio é de 13 euros o mes. A pasada semana abriu o plazo para solicitar o programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia. Abriu o plazo de inscricións para solicitar unha plaza na 10ª edición do programa Benestar en Balnearios que ofrece estadías en 15 establecementos de Galicia para persoas maiores de 60 anos. O Diario Oficial de Galicia publicou este luns esta nova convocatoria, de xeito que o plazo para presentar, o pasado luns, mellor dito, o plazo para presentar as solicitudes xa está aberto e vai a permanecer aberto ata mediados do mes que ven. A Consellería explicou que o Goberno galego continúa mellorando esta iniciativa que é moi valorada polos maiores de Galicia. As plazas se incrementan ata 1.230 e tamén aumenta os turnos que poden facerse dende os meses de xullo ata decembre. O programa de benestar en balneario está destinado a persoas maiores de 60 anos. Se ofertan estadías de 10 días en régimen de pensión completa en 15 establecementos de Galicia. Se alguén quere solicitala ou que lle axuden a facelo, pode poñerse en contacto cos servicios sociais do Concello de Cerceda ou presencialmente na terceira planta da Casa Consistorial. Xa rematamos co tempo. Mañán sábado Galicia estará nunha situación intermedia entre un embolsamento de aire frío en altura ou a chegada de unha fronte polo noroeste peninsular. Deste xeito, mañán o ceo vai a estar moi anubrado a primeiras horas e con chuvias febles que se irán retirando cara ao leste durante a mañá. Haberá apertura de claros nas horas centrais do día en moitas zonas de Galicia. Pola noite o ceo volverá a quedar máis cuberto, especialmente na franxa láctica, con posibilidade de precipitacións. As temperaturas van a sufrir un descenso que será máis acusado na zona na mitade sur de Galicia. O vento soprará frouxo de compoñente norte con intervalo de moderado nas Rías Baixas. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.